Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Eu entrégome a ti para facerte medrar e medrar contigo, para construir un futuro xuntos, para amarte, para coidarte. Cando unha terra é fonte de tantas riquezas, O natural é coidada. Comprometidos coa industria e co futuro da nosa terra. Impresionante, creo que non podía haber mellor marco para este consello que queríamos facer, consello ordinario do punto de vista da súa celebración todos os luns, pero extraordinario, xa digo, por telo celebrado en Ourense, non só polo sitio, sino tamén polos acordos, moitos deles moi directamente relacionados con esta provincia. Terá dúas partes esta roda de prensa, unha centrada nos acordos que especificamente atañen, ás veces en exclusiva e ás veces maioritariamente, a concellos ourensáns, e outra parte sobre acordos máis xerais que afectan ao resto de Galicia. Empezo cun asunto, como sempre que hai un nomeamento, un cese é o primeiro asunto do Consello. Por tanto, dou conta de que o Consello da Xunta de Galicia aprobou o cese a petición propia e teño, ademais, que agradecerlle especialmente todo o seu traballo durante todos estes anos, 11 anos no cargo, o cese a petición propia do que ata toda agora foi director da Axencia Galega de Infraestructuras, da AXI. Francisco Menéndez, Paco Menéndez, para moitísimos de nós que, como digo, durante 11 anos levou adiante este traballo. Tanto cese a petición propia, agradecemoslle todo o traballo desenvolvido, deseámoslle toda a sorte do mundo no seu futuro laboral e, ao mesmo tempo, aprobamos o nomeamento da súa sustituta. Neste caso, unha sustituta é María Deza Martínez, nomeada como nova directora da Axencia Galega de Infraestructuras. María Deza é licenciada en Dereito pola Universidade de Vigo, conta cun máster en Economía e Xestión da Construción. No momento actual era diputada no Parlamento galego e tamén primeira teniente de alcalde no Concello de Sanxenxo e voceira da Comisión Segunda de Ordenación Territorial, Obras Públicas, Medio Ambiente e Servizos no Parlamento de Galicia. A partir de agora asumirá moitas destas funcións, pero dentro do Executivo Autonómico. Por lo tanto, moitísima sorte a nova directora xeral da Axencia Galega de Infraestructuras e moitísima sorte tamén, e todo agradecendo ao mundo, a quen durante 11 anos, ata o día de hoxe, foi o seu director Paco Menéndez. Entrando xa en asuntos do Consello, hai, lóxicamente, entendible, queríamos facer un balanzo, de unha parte de balance, digo, en algúns asuntos, unha parte de balance e outra parte tamén de proxección do que queda por facer. Recordarán que este é o segundo Consello que se vai celebrar nesta provincia. O primeiro foi recén rematada prácticamente a vaga de lumes aquí en Ourense. Adquiriramos o compromiso de estar aquí aprobando as axudas inmediatas para todos os danificados. Fixémolo nun concello de, pois hai apenas un mes e medio, e agora o que queremos é facer balance do estado desas axudas, tanto en canto a peticións como en canto a resolución desas peticións. O prazo, saben, ademais ampliámolo últimamente, leva xa máis de mes e medio aberto o prazo para solicitar, moitas delas están pagadas, ora darei conta de todo iso. As oficinas de atención aos afectados, sen ninguna dúbida, supuseron facilitar toda a tramitación e facilitarlle aos afectados os trámites e resolverlles dúbidas, canalizar as súas peticións en definitiva, e a instrucción que tiñan todos os departamentos da Xunta de Galicia. É certo que as axudas tamén dependen de que tipo de axuda e que tipo de peticionario, pero a instrucción era intentar tramitarla todas coa máxima celeridade e coa máxima eficacia. No eido da vivenda, que para non ser o máis importante, había persoas que quedaron sin a súa vivenda, polo tanto necesitaban asistencia inmediata, recibimos 137 solicitudes en toda Galicia, das cales 129 corresponden á provincia de Ourense como provincia máis afectada polas vagas de lumes deste brao. Están xa concedidas 42 por un valor de 2,9 millóns de euros.
Digo, isto, cifras de Galicia. Desas 42, 37 son na provincia de Ourense por valor de 2,7 millóns de euros e, lóxicamente, corresponden, na súa inmensa maioría, a residencias habituais. Estou falando de cartos a desembolsados. No ámbito das peticións das empresas por danos sufridos na súa actividade, nas súas instalacións, recibimos 22 peticións, das cales están resoltas 10 por importe de 280.000 euros. Estas 10 que están resoltas corresponden á provincia de Ourense. E para a recuperación de tecores recibimos 59 solicitudes en toda Galicia, 42 na provincia de Ourense. Xa están resoltas 24, das coles 19 son da provincia de Ourense e pagados 180.000 euros. Para a reparación dos danos en reservas de biosfera, espacios protegidos, se presentaron 12 solicitudes de axuda, 8 da provincia de Ourense, se resolveron 7, todas na provincia de Ourense, e estas 7 recibiron algo máis de 200.000 euros. E, por último, en canto ás axudas agrícolas e forestais, foron as máis cuantiosas, 1.342 axudas agrícolas e 285 forestais. Estas teñen unha fase de comprobación, están ahora mesmo na fase de comprobación, e o compromiso é que antes de que remate este ano, cando menos o 80% xa estará pagado. Esperamos que sexa máis, pero o 80% xa desembolsados logo das comprobacións. Aí eu teño unha tramitación un pouco máis complexa, pero antes de que remate este ano, máis do 80%, máis das 2/3 partes, os damnificados que cumplan as condicións xa terán recibido as axudas. Este é o balanzo que contrasta, evidentemente, dun xeito cada vez máis notorio coas compromisos do Goberno Central. Eu teño que dicilo sempre que falo destas axudas, porcentaxes de solicitudes, porcentaxes de resolución e porcentaxes de pagamento, contrastando con axudas que a día de hoxe non están ni siquiera convocadas e estamos enfilando o final do mes de outubro. E outro balanzo, hai varios que poderíamos facer respecto a actuacións na provincia de Ourense, pero creo que un que é importante, especialmente nesta provincia, salintalo nesta rolda de prensa, é o que ten que ver coas axudas que se enmarcan na estrategia Galicia Retorna, que busca, como saben, facilitar que volvan 30.000 galegos ata o ano 2026 incluído, na segunda fase da estrategia Galicia Retorna. Só na provincia de Ourense impulsouse o regreso de 1.100 persoas ao abeiro das estrategia Retorna nos últimos anos. A Xunta destinou, dende que empezou o programa de retorno, 5 millóns de euros para apoiar o retorno de galegos que querían volver a algún dos 92 concellos da provincia de Ourense. Concedimos 1.300 axudas extraordinarias para primeiros gastos de asentamento, aquí nesta provincia 3 millóns, 200 axudas a retornados que querían emprender, axudas adicionais para o emprendemento, 1,5 millóns, e 60 bolsas para estudar un mestrado no campus universitario de Ourense, un mestrado universitario, máis de 500.000 euros. Estos son, xa digo, os balances que estimamos máis alintables de outros moitos que podíamos facer respecto das actuacións da Xunta na provincia de Ourense. Imos agora cos acordos de carácter máis executivo. Empezo cun acordo a proposta do Consello de Educación. Saben que o propio Consello de Educación estivo esta fin de semana no Concello de Pereiro anunciando a construción dun instituto nesa localidade. O investimento, sí, 9,5 millóns de euros para construir este instituto que agora mesmo non existe, que provoca que os alumnos teñen que desplazarse a Ourense para poder estudiar ESO ou bacharelato. Por lo tanto, isto que estará consignado no orzamento do 2026 e que xa foi anunciado polo conselleiro, ten como, ademais, como todo grande obra, que aspiremos a que sexa unha referencia, ten que ter un nome tamén de referencia, e hoxe aprobamos, junto coa execución desta obra no ano 2026, que este novo instituto que vai estar instalado no Pereiro de Aguiar leve o nome de IES Padre Feijó, o pai benedictino, frade benedictino, que naceu neste concello e que é un dos máximos representantes da ilustración en España. Por lo tanto, o novo instituto que se vai construir no Pereiro de Aguiar a partir do ano que ven levará o nome de IES Padre Feijó.
Outros acordos que teñen que ver con esta provincia, a proposta, cambiando de acordo, a proposta da Consello de Presidencia e dentro da colaboración e do interese que ten a Xunta de Galicia en fomentar a cooperación transfronteiriza, aquí hai unha iniciativa, consideramos, moi interesante, moi salientable, para a constitución da Agrupación Europea de Cooperación Territorial, as chamadas AECTs, da Raya Seca e Jerez Surés. Aquí están implicadas a Diputación de Ourense, as comunidades intermunicipais do Alto Miño, do Cava e do Alto Támega, Barroso, que xa asinaron en maio os estatutos para a súa constitución. O texto foi enviado aos correspondentes ministerios, tanto na parte española como na parte portuguesa, e o certo é que a día de hoxe non hai ninguna resposta. Pois entonces o que acordou hoxe o Consello da Xunta, a petición de todos estes asinantes que queren constituir a ACT, e instar os gobernos de España e Portugal para acelerar esta autorización da AECT da Raya Seca para que poida empezar a funcionar canto antes e para que poida aproveitar todos os fondos de cooperación transfronteriza que virán co novo período económico en Europa que comeza en non demasiados meses e, polo tanto, toda a colaboración que xa se ven facendo en cultura, mobilidade, enerxía, pois se verá incrementada. Hai, por exemplo, un proxecto relevante, a posta en marcha da reserva da biosfera, que existe no Xerés Surés, e que agora queremos potenciar con máis actividades. Estamos falando dunha área que abarca 3.100 km², 72.000 habitantes, e 13 concellos galegos e 3 rexións, 3 zonas administrativas lusas. Este acordo que hoxe tomou o Consello ven ademais moi acaído porque o 30 de outubro vai se celebrar en Portugal a próxima reunión da Comisión Luso-Española para a Cooperación Transfronteriza e os acordos que salgan de aí se levarán a súa vez a cimeira que van celebrar os gobernos de España e Portugal, a cimeira anual e, polo tanto, este acordo que hoxe tomamos terá o seu reflexo nesta Comisión de Cooperación Transfronteriza e se levará como un acordo importante a cimeira España-Portugal cando se celebre e agardamos que isto permita desatascar a constitución desta ACT. Outro acordo importante en materia de medio ambiente o que nos levou a aprobar que se asine un convenio entre a Xunta de Galicia e o Concello de Ourense para habilitar unha área canina no Parque Angelita Paradela. Este é un compromiso que adquirimos a principio da legislatura, construir, habilitar en terreos que se nos indique en cada unha das 7 cidades un parque canino de cada vez máis demanda e cada vez máis utilización. Xa está funcionando, por exemplo, está moi avanzado en Ferrol e agora asinamos este acordo de 70.000 euros para habilitarlo na cidade de Ourense nese parque Angelita Paradela. Vai ter unha superficie de 2.100 metros cuadrados e vai contar con elementos para exercicio e lecer dos animais. Outro acordo importante é o que hoxe nos leva a aprobar a posta en marcha, en principio como experiencia piloto, e despois, si ten o éxito que acadamos, ir desenvolvendo máis para que esta experiencia piloto consistiría en designar a cidade de Ourense como a primeira cidade galega en incorporarse ao plan de promoción dos chamados refuxios climáticos que está impulsando a Xunta de Galicia. Son espazos verdes, frescos, con sombras, nos que os cidadáns poidan sobrelevar un poquinho máis en espacios públicos as altas temperaturas. Xa digo, isto hai que conseguilo a través de investimentos, de execución de infraestructuras e empezamos de xeito pioneiro na provincia de Ourense. Este plan piloto, para executar o ano que ven, supón un desembolso de 450.000 euros que levarán a plantar novos árbores, instalar xardíns verticais, incorporar novas fontes ou zonas con auga e, de acordo co Concello de Ourense, estas primeiras actuacións vanse levar a cabo na avenida Otero Pedrallo para instalar, ao final, esa idea un corredor verde lineal e intentar reducir a temperatura nesa zona con estes medios e estas infraestructuras ao redor de 3 grados centígrados menos. É un proxecto piloto, xa digo, en función dos resultados seguimos estendendo na provincia de Ourense noutros concellos, en principio concellos de máis de 20.000 habitantes, e o concello, creo que todo o mundo entende que en Ourense, donde desde logo é das 7 cidades galegas onde se alcanza no grao, acabamos de velo este grao tamén, as temperaturas máis extremas nos meses centrais e máis calurosos. E, polo tanto, empezamos
de acordo co Concello de Ourense, con esta experiencia piloto na Avenida Otero Pedrallo e, en función do seu resultado, que esperamos que se salvo, seguiremos estendendo no Concello de Ourense en outros concellos que así o soliciten. Outro acordo importante é o que nos levou a aprobar, darlle luz verde a adxudicar as obras da segunda e última fase do complexo deportivo de Monterrey por alrededor de 2 millóns de euros, algo máis de 1.900.000, que se engaden a todos os que xa se investiron a toda agora para chegar aos 13 millóns destas instalacións que están funcionando e que agora, con estes 2 millóns que imos invertir para crear unha gran zona de verde relax e lecer e que queremos que estean rematados para cando volvan a entrar no seu máximo aposeo en servicio estas instalacións, que coincidindo coa chegada da época estival no ano 26, esperemos que xa podan estar funcionando. Saben que esta infraestructura a estamos impulsando de xeito conxunto coa Diputación de Ourense e, polo tanto, estes casi 2 millóns se unen a todo o que levamos investido, casi 13 millóns de euros, para completar as instalacións do complexo de Monterrey. Sigo con acordos. A proposta da Consellería de Vivenda, hoxe acordamos a licitación por algo máis de 1,5 millón de euros das obras necesarias para habilitar unha nova senda peonil na estrada Ourense 402 ao seu paso pola parroquia de Reza, no municipio, no concello de Ourense. Actuación en 2,7 kilómetros para conectar treitos illados de beirarrúas que ahora mesmo están con esta situación e tamén edificacións dispersas, e hai que decir, ademais, que tomamos esta decisión de licitación despois de negociación, despois de escoitar os veciños que fixeron unha serie de reclamacións, de suxestións. Eso nos levou a reformular o proxecto inicial para afectar os menos peches de vivendas posibles e reubicar, por exemplo, varias paradas de transporte público. A intención é licitar as obras no vindeiro mes de novembro e que os traballos poidan empezar tamén no primeiro cuatrimestre do ano 2026 por importe de 1,5 millóns de euros. Fixemos 2 balances importantes que afectan unha propia provincia de Ourense. Dentro dos proxectos hai moitos para axudar, a veces con pequenas actuacións, os concellos da provincia de Ourense, pero outros importantes, os chamados proxectos municipais estratégicos. Non fago un balance xeral das axudas aos concellos de Ourense, pero sí estes 3 que me parecen salientables. 3 concellos de Ourense recibiron este ano e, polo tanto, terán que empezar a executar as obras de xeito inmediato durante este ano que ven, financiamento para executar o que chamamos proxectos municipais que foron considerados de carácter estratégico. Nesta provincia foron o proxecto que presentou o Concello de Toén para construir un campo de fútbol, recibirá 700.000 euros da Xunta de Galicia, o que recibiu o Concello de Barbadás para ampliar e reformar o polideportivo municipal, 600.000 euros, e os algo máis de 350.000 euros que recibirá o Concello de Carballé de Valdeorras para mellorar a estrada que une Casollo e Riodolas, que dá acceso a moitas das canteras de lousa que existen nesta zona. Hai outros moitos proxectos, pero estes 3 que suman 1,6 millóns de euros, que empezarán a executarse agora, son, desde logo, os máis salentables. E tamén balance e previsión do que a Xunta de Galicia executará a partir do exercicio orzamentario de 2026 en canto á promoción de vivenda pública, ou ben directamente ou ben en réximen de colaboración público-privada na provincia de Ourense. Ahora mesmo están en marcha e a previsión é que estean rematadas e postas a disposición dos futuros ocupantes 64 novas vivendas protegidas promovidas pola Xunta de Galicia na praza de Cambedo da Raya, na cidade de Ourense. Son 13 millóns de euros e, xa digo, a nosa previsión é que estean rematadas antes de que remate o ano 2026. Estamos traballando tamén para facilitar en colaboración público-privada solo residencial na zona Escorial 21 para habilitar 1.640 vivendas con protección social baixo o sistema de execución público-privada. Xa haberá cartos consignados, aquí tamén dependemos de tramitacións urbanísticas e da colaboración co Concello, en principio temos, e o investimento total, cando remate, será de 19 millóns de euros para esta colaboración público-privada para construir 1.640 vivendas nesta zona de Ourense. E tamén recordo que, tanto en Ourense como tamén en Ribadavia,
estamos ahora mismo, se iniciaron as obras rehabilitando 11 vivendas para destinarlas a ocupación con un carácter social, 3,8 millóns de euros adicados nesta rehabilitación de 11 vivendas no concello de Ourense e no concello de Ribadavia. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Cultura, e dentro do Plan Catedrais que impulsa a Xunta de Galicia, acordamos seguir investindo na mellora e nas reparacións que son necesarias na Catedral de San Martiño en Ourense. Xa están en licitación os traballos para rehabilitar o cimbor interior e dotar de nova iluminación a Catedral, 315.000 euros, e acordamos hoxe iniciar a tramitación que empezaría coa redacción do proxecto para a reparación das cubertas na Torre de San Martiño, nas naves, no cruceiro e no arquivo, por un valor de 2,5 millóns de euros e, xa digo, hoxe acordamos iniciar todo este proceso e a nosa previsión, a que este redactado o proxecto, é que as obras por valor deste 2,5 millóns de euros na Catedral de Ourense poidan empezar antes de que remate o vindeiro ano 2026. Dende 2009, recordo que a Xunta leva investidos na Catedral de Ourense 6,3 millóns de euros. Outro acordo, a proposta da Consellería de Sanidade, é dentro das actuacións que seguimos, non é propiamente unha axuda, polo menos que sega o mesmo camiño de convocatoria que das que lle din conto ao principio, pero tamén unha aportación económica que a Xunta de Galicia, neste caso a Consellería de Sanidade, falle aos concellos de Ourense que recibiron o encargo de controlar a calidade das augas para o consumo humán nas zonas que foron afectadas polos incendios e ver se había algún tipo de afectación, pois basicamente por escorrentías, cirzas e todo aquilo que poidera comprometer esta calidade. A Xunta puso en marcha un plan para reforzar a vixianza da auga, no que 115 zonas de abastecemento na provincia de Ourense, e isto lle supuso aos concellos afectados unha serie de gastos e hoxe aprobamos destinar 145.000 euros a estes concellos para financiar esos custos extraordinarios que tiveron que facer para reforzar o control habitual que se fai normalmente nas augas de consumo humán, reforzar ese esforzo a maiores que hubo que facer por mor dos incendios forestais e isto cubrirá os gastos que van ter os concellos durante os 3 meses seguintes, porque o plan é o que marca de control preventivo, dos meses seguintes os lumes contados a partir do mes de setembro. Cambio de consellería, de acordo, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe coñecimos un balance e autorizamos as actuacións subseguintes que está levando a cabo a Xunta de Galicia na provincia de Ourense para renovación e modernización de infraestructuras de abastecemento e saneamento. En total o investimento son 8,5 millóns de euros, a maioría se concentran en 7 instalacións, algunhas delas están iniciadas xa, teñen consignación este ano, e outras o que fixemos foi autorizar as consignacións para os anos seguintes, empezando polo ano 2026. Aparecerán reflexionar nos orzamentos. 3 millóns, por exemplo, para nova depuradores en Cristovo de Cea, 1,4 millóns para melloras no abastecemento en parroquias de Ribadavia, e despois hai unha serie de obras menores, 800.000 euros. En total, 8,5 millóns de euros neste ano e nos seguintes. Tomamos tamén un acordo a proposta da Consellería dentro da que está levando a Xunta de Galicia e tamén a Diputación de Ourense, asignado un convenio por valor de 8 millóns de euros ata o ano 2032 para realizar as obras de mellora que precisan os sistemas de regadío na Limia, e hoxe acordamos a consignación do 1 millón de euros que vai facer falta para o ano que ven para seguir desenvolvendo e ter sempre a consignación comprometida pola Xunta de Galicia ata o ano 2032. Cambio de acordo e de consellería, importante acordo que ten que ver co compromiso da Xunta de Galicia para poñer máis chan industrial a disposición das empresas e chegar aos 8,5 millóns de metros cuadrados unha vez que este desenvolvido todo o plan que ten previsto a Xunta de Galicia. Lóxicamente, estamos actuando naquelas zonas onde existe máis demanda, onde está colmatado o chan industrial e, polo tanto, é necesario seguir ampliando rapidamente
porque hai empresas que están esperando ou para instalarse ou para ampliar as súas instalacións e necesitan este chan. Un dos casos máis claros sucede no polígono empresarial de San Cibrao das Viñas. E, por lo tanto, aí estas parcelas están a piques de esgotarse e hai varias empresas xa que manifestaron un interese en firme de querer instalarse e supoño que, ademais, despois deste anuncio o interese crecerá. Por lo tanto, imos habilitar 340.000 novos metros cuadrados para facer fronte a esta demanda e construir 5 grandes mazás con parcelas que irán desde pequenas parcelas para pequenas demandas, 1.400 metros cuadrados ata 68.000 metros cuadrados para grandes instalacións. Era un proceso xa anunciado, tamén haberá zonas verdes que actuarán de barreira visual entre o parque e as zonas residenciais e, polo tanto, o que hoxe acordamos a dar o paso definitivo que é licitar as obras de ampliación do polígono empresarial de San Cibrao das Viñas. Investimento de 17,8 millóns de euros, casi 18 millóns de euros, para habilitar 340.000 novos metros cuadrados neste polígono de utilización intensa e tamén demanda intensa. Unha vez tomado este acordo, a nosa intención é adxudicar as obras antes de que remate o primeiro semestre do ano que ven, 2026, inicialas de xeito inmediato e que estean listas e a disposición dos solicitantes antes de que remate o ano 2028. É dicir, agardamos que en menos de 3 anos estas parcelas, esta ampliación de 340.000 metros altamente demandados, sea unha realidade con un investimento de casi 18 millóns de euros no polígono de San Cibrao. Outro acordo importante, cambio de consellería en materia de sanidade, nos levou a darlle luz verde hoxe a posta en marcha, a partir de moi pouco tempo, días, o vindeiro 1 de novembro, da nova unidade de ictus que funcionará no complexo hospitalario universitario de Ourense. Nos últimos 2 anos activáronse casi 500 códigos ictus na área sanitaria cuberta na área sanitaria de Ourense, nos concellos e nos pacientes que cubre a área sanitaria de Ourense. 500 códigos ictus nos últimos 2 anos. E, polo tanto, é evidente a necesidade de creación desta unidade que vai permitir unha atención máis rápida, máis especializada, tamén vai permitir reducir as posibles secuelas ou complicacións e vai supoñer 6 camas de hospitalización, 8 profesionais sanitarios traballando nesta unidade e, en todo momento, garantida a presencia de, polo menos, un neurólogo 24 horas ao día, 365 días ao ano para calquera urxencia relacionada con ictus que se poida producir, presentar. Con esta creación que hoxe acordamos, que xa digo, será unha realidade a partir do 1 de novembro, xa son 5 as unidades de ictus que funcionan na sanidade pública galega noutras tantas áreas sanitarias. Fixemos tamén un balance e as consignacións necesarias para seguir actuando na construción de instalacións sanitarias na provincia de Ourense. 30 millóns de euros que se van a investir, algúns xa empezaron a investirse, en 5 novos centros de saúde nesta provincia. 14 millóns, case o 50% destes 30 millóns, no Centro Integral de Saúde Nova Santos en Ourense, que vai permitir concentrar nun mesmo edificio a atención primaria ordinaria, o PAC e os servicios especializados. Xa está en supervisión o proxecto de execución e, en canto se aprobe este proxecto, xa quedan as consignacións feitas para licitalo inmediatamente, foi o que os acordamos. Tamén xa están en marcha as obras do novo Centro de Saúde da Rúa, 3 millóns de euros. A previsión é que esta é unha obra que xa está iniciada e que estén rematadas a mediados do ano que ven. Quedan establecidas as consignacións logo da adxudicación do novo Centro de Saúde no concello de Muíños, 1,3 millóns. As obras iniciaránse a principios do vindeiro mes, 18 meses de execución. E aprobamos tamén destinar 2 millóns de euros ao novo Centro de Saúde en Boborás, que vai triplicar a superficie actual e que esperemos que comeza a súa construción. Xa están adxudicadas as obras a partir do acordo de hoxe consignadas nos sucesivos orzamentos as cantidades necesarias para esta execución que está previsto rematar en 16 meses. E tamén, recordo, queda xa encauzada a construción do Centro Integral de Saúde do Carballiño, que estará no espazo da antigua estación de autobuses, 22 consultas, 10 millóns de euros, e queda aprobado neste balance marco que hoxe facemos. Queremos licitar a redacción do proxecto no ano 2026 e, inmediatamente, se dera tempo,
xa facer a súa licitación e senón no ano 27 e sucesivos as asignacións necesarias, senón, non obstante, queda consignada unha cantidade residual por si dera tempo a iniciarse as obras logo da adxudicación durante o ano 26. E recordo, quedan fora deste acordo máis executivo, que está ahora mesmo en proceso de avaliación as parcelas onde emprazar os futuros centros de saúde de Allariz, Monte de Ramo, Viana do Bolo e o da zona de Mariña Mansa na cidade de Ourense. Pero ahora mesmo, respecto a estos, non hai ningún acordo executivo e simplemente está na fase de supervisión de proxectos. Quedaría un último acordo relacionado coa provincia de Ourense que explicará a conselleira, se me permiten antes, para ir rematando os acordos que teñen que ver xa non especificamente coa provincia de Ourense. O primeiro, a proposta da Consellería de Cultura, é a declaración como ben de interese cultural BIC dos murais de Urbano Lugrís que existen na rúa Olmos, na Coruña, non Baixo. É unha construción de moito valor artístico, 12 murais, unha construción complexa porque a pintura e a arquitectura forman parte dun todo. É o único mural destas características que se conserva de Urbano Lugrís e, polo tanto, para asegurar a súa protección, hoxe acordamos a súa declaración como ben de interese cultural. Con estes son 792 os BIC declarados en Galicia pola Xunta. Hoxe coñecimos os resultados, cambio de acordo, acordo a proposta da Consellería de Educación, coñecimos os resultados da enquisa de convivencia, a quinta, convivencia nos centros escolares de Galicia, que se realiza dende o ano 2015. Realízase cada 2 anos entre toda a comunidade educativa, participan familias, alumnos, profesores, persoal dos centros. Nesta edición, na enquisa da que agora paso a dar conta dos seus principais resultados, participaron 165.000 persoas e procesáronse millóns de datos. Ben, os datos avaliados están á súa disposición, por darles algunha pincelada importante, confirman o bo clima de convivencia nas aulas galegas e que os centros educativos consolídanse cada vez máis como contornas seguras. Isto, ollo, non quere dicir en ningún momento baixar a guardia, e a proba é que facemos esta enquisa e temos activados protocolos para, en calquer momento, cando se poida detectar algunha situación de acoso escolar ou que atente contra a convivencia, poder actuar rapidamente. Ben, o que nos di esta enquisa é que casi un 88% dos enquisados, insisto, participou comunidade educativa, docentes, alumnos, persoal dos centros, asegura que, na súa opinión, non existen conflitos, ou se os hai son puntuais, non representan un problema significativo e se actúa diligentemente cando suceden. O 86% dos pais está satisfeito co centro educativo onde están os seus fillos ou fillas dende o punto de vista da convivencia, e esta taxa sube ao 90% no caso dos docentes. 7 de cada 10 alumnos aseguran non ter sufrido nunca condutas negativas referidas á súa convivencia escolar e a maioría dos enquisados sostén que a convivencia mellorou na última década. Insisto, son bons datos e o bo camiño, pero en ningún caso pode supoñer baixar a guardia sobre a tolerancia cero que ten que existir frente a calquera tipo de violencia no ámbito escolar. Cambio de acordo, a proposta da Consellería Rural. Seguimos avanzando nos sistemas de biovigilancia con cámaras que se empezaron a instalar no ano 2018, a rede de vigilancia dos espacios forestais a través de cámaras de última tecnoloxía, con rotación 360 grados, zoom remotos, alta capacidade de almacenamento, de grabación e de almacenamento do que se grava. Bueno, todo eso para poder mellorar na detención de lumes e tamén na vixiancia das contornas cando aparecen lumes. Ata agora existían, perdón, non tengo o número que existía ata agora, co acordo que tomamos agora chegamos a 237 cámaras, 30% máis das que existían a toda agora. É dicir, con este acordo ampliamos a rede de vixiancia dos espacios forestais. Destas cámaras que se engaden este 30%, 18 van estar na provincia de Ourense e o investimento desta ampliación ao 30% supón 2,2 millóns de euros de investimento. Dende o ano 2018, dende que se creou a rede de videovixiancia con estas cámaras, foron aumentando progresivamente e con este aumento do 30% que hoxe aprobamos, insisto, 18 na provincia de Ourense, se triplica o número de videocámaras que no ano 2018, cando arrancou esta rede, vixiaban os montes galegos. Penúltimo acordo,
a proposta da Consellería de Sanidade, un acordo que ten incidencia en toda Galicia, pero en dúas provincias, máis ben, e especialmente na provincia de Ourense. É un acordo que se toma para facilitar a viabilidade das farmacias en entornos moi rurais e, polo tanto, farmacias que necesitan axudas e flexibilizacións para seguir manténdose nos lugares onde están. Que buscamos? Garantir a prestación farmacéutica a todos os galegos, vivan onde vivan. Polo tanto, isto nos leva a declarar 29 zonas farmacéuticas como zonas farmacéuticas especiais. Isto que vai supoñer? Que van contar con apoios da Xunta de Galicia e con medidas específicas para flexibilizar e facilitar a súa viabilidade, pois flexibilizando un pouco as condicións que se exixen en xeral a todas as farmacias en canto a atención a ciudadanías, porque están en zonas moi dispersas, son farmacias en áreas cunhas características, insisto, moi singulares. Densidade de poboación inferior a 10 habitantes por kilómetro cuadrado e que ademais só conten cunha oficina de farmacia. A maioría destas boticas presentan sen axudas unha viabilidade económica comprometida, cando menos, e incluso moitas veces é moi difícil asegurar, e ás veces imposible, a rotación nas quendas de garda que deben facer as farmacias. Por lo tanto, o que interesa, sobre todo, é a permanencia destas farmacias e para asegurar esta permanencia hai que darlles facilidades e, por eso, declaramos estas 29 zonas farmacéuticas especiais. Destas 29, 18 corresponden á área sanitaria de Ourense e o resto á área sanitaria de Lugo. Que supón esta declaración de zonas farmacéuticas especiais? Pois xa digo, darlle maior flexibilidade ás boticas, tamén axudas específicas para garantir a viabilidade económica. Empezamos cun orzamento de 100.000 euros, que será ampliable en función das necesidades, e flexibilidade en canto á prestación. Pois, por exemplo, a distancia permitida cando están de garda as zonas habitadas. Tamén se lles permite prestar servizo a estas farmacias nas residencias de maiores ou discapacidade de menos de 100 residentes. A toda agora eran atendidas directamente dos hospitais de referencia nas áreas sanitarias. En definitiva, darlles contidos, facilidades, flexibilidades e, no seu caso, apoio económico para que sigan permanecendo e se sigan mantendo en zonas onde é moito máis difícil manter unha oficina de farmacia aberta que en zonas máis poboadas e, por tanto, con máis demanda por parte dos usuarios. O último acordo, que explicará a Conselleira máis polo miúdo, ten que ver coa execución de novas infraestructuras viarias na provincia de Ourense. Hoxe demos o visto e prace a investir ao redor de 32 millóns de euros na construción ou millora de varias estradas de titularidade autonómica, lóxicamente, que discurren pola provincia de Ourense. Explicará a Conselleira máis polo miúdo, son 3 infraestructuras principais. A primeira, que vai supoñer un investimento de 15,2 millóns de euros, son as actuacións na estrada Ourense 533 que comunica a Gudiña, Concello da Gudiña, co Concello da Arrúa. Queremos mellorar un treito de 15 kilómetros entre a Gudiña e Viana do Bolo, no que agora mesmo é moi difícil, en algúns momentos prácticamente imposible poder realizar adiantamentos, e o obxectivo é mellorar todo isto con carrís, con outras modificacións que o explicará a Conselleira. O noso obxectivo é aprobar provisionalmente o trazado a finais deste ano e xa no inicio de 2026 someter a información pública e seguir todos os pasos para poder investir canto antes 15,2 millóns de euros na mellora desta estrada que comunica a Gudiña coa Rúa. O segundo acordo ten que ver coa aprobación hoxe do trazado definitivo e, polo tanto, seguintes pasos para poder executalo, da chamada Ronda Leste de Ourense, para reducir o tráfico no casco urbán e para acurtar, de xeito notable, o tempo de viaxe entre Benposta e a autovía das Rías Baixas, a A52. Van ser 8,8 millóns de euros que van permitir conectar Benposta coa autovía en algo máis dun minuto frente aos casi 7 que leva ahora mesmo a facer este trazado. A nosa previsión, despois desta aprobación de trazado definitivo, é licitar as obras no ano 2026. E, por último, demoslle luz verde a destinar 6,7 millóns de euros a facer varias melloras que favorezcan a viabilidade e a circulación na estrada Ourense 540, aquí, nesta zona, e vía que vertebra a Baixa Limia e que conecta a provincia de Ourense con Portugal, vai ser no tramo Celanova-Bande, 6,7 millóns de euros. Por lo tanto, seguimos apostando
pola mellora das infraestructuras viarias con investimentos moi importantes en cuanto a cuantía e en cuanto a impacto social nesta provincia de Ourense. E, bueno, con isto queríamos facer un balance das principais actuacións da Xunta de Galicia nesta provincia, máis no momento acaído, aceitado, penso, cando acabamos de aprobar os orzamentos para o ano 2026, os se entregaron no Parlamento. Son, como saben, as contas máis altas da historia de Galicia, superan por primeira vez os 14.000 millóns de euros. Hai un crecemento récord na provincia de Ourense. Son tamén as contas que máis fondos destinan a provincia de Ourense. Acabo de facerlles un desglose de exemplos moi salientables, quedando consignadas a máis as cantidades necesarias para todas as actuacións no ano 2026, os investimentos que son necesarios, hai outras que son plurianuais, pero xa teñen consignado por estes acordos as cantidades no 26. Hai que decir que a provincia de Ourense é a das 4 provincias galegas a que máis sobe nos orzamentos, 1.733 millóns de euros, un 9,4% máis que no ano 2025. Este incremento prácticamente multiplica por 5 o crecemento medio do orzamento da Xunta de Galicia para o ano 2026 e eleva o gasto por habitante ata algo máis dos 5.700 euros. Para explicar máis polo miúdo os investimentos en materia de infraestructuras, dou a palabra á conselleira. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Efectivamente, como ben di o presidente, hoxe damos un paso fundamental para seguir co noso compromiso de vertebrar Galicia e de xeito particular a esta provincia de Ourense a través das nosas infraestructuras. Neste Concello que vimos agora de rematar, demos conta dun investimento total de 32 millóns de euros a través, sobre todo, de 5 novas e importantes actuacións na provincia de Ourense, o que resume moi ben o compromiso da Xunta de Galicia coa estructura viaria que temos tanto en materia de seguridade viaria, desos 5.500 kilómetros de estradas autonómicas que temos, como para seguir sumando novos kilómetros de novas estradas e tamén, moi importante, novas sendas pionís que fomenten esa mobilidade sostible e que inciten a camiñanza. As actuacións que hoxe abordamos son estratéxicas para a provincia, para a capital, para Ourense e tamén para as comarcas de Valdeorras e da Baixa Limia. Permitiremos mellorar non só a accesibilidade senón tamén o necesario desenvolvemento económico nestas zonas do rural. E, moi importante, melloraremos a comunicación que temos con Portugal, comunicación que outros nos están a negar. A primeira destas grandes actuacións, e a máis inmediata, parte precisamente deste concello no que nos encontramos, do concello de Celanova. Se dá o pulo definitivo a esa ampliación e mellora da nosa estrada autonómica 540 que conecta Celanova con Portugal. Temos aprobado xa o proxecto de trazado e neste Consello aprobamos a licitación do primeiro tramo de 6,7 millóns de euros entre Celanova e Bande. En que consiste esta mellora? Pois consiste en ampliación de calzada, en creación de terceiros carrís que permitan esos adiantamentos ás veces tan necesarios, esa mellora das interseccións, esa mellora da drenaxe, por suposto tamén reforzo de firme, sinalización horizontal e vertical. Unha actuación, polo tanto, integral de mellora da seguridade viaria e tamén de acurtamento dos prazos de desplazamento. Cal é o seguinte paso? Pois xa no vindeiro mes de novembro licitaremos estas obras por importe de esos 6,7 millóns de euros para iniciar xa a súa execución no vindeiro ano 26. Outra segunda e moi importante actuación que hoxe abordamos, tamén para favorecer esa comunicación, desta vez polo tramo norte-sur do oeste da provincia, na comarca de Valdeorras, e tamén a conexión con Portugal. Estamos a falar da estrada autonómica 533, que conecta esos concellos de Arrúa con Agudiña, onde sabedes que se topa a estación do AVE Porta de Galicia, que nos conecta coa capital de España. Neste caso, damos o pulo definitivo para esta transformación
que teño que dicir que, ao ser rechazados polo Estado os fondos Next Generation que foron solicitados, o acometemos íntegramente con fondos propios da Xunta de Galicia. Estamos a falar de 15 millóns de euros de investimento para un primeiro treito para mellorar esa conexión entre a Gudiña e Viana de Bolo. 15,2 millóns de euros para 15 kilómetros de infraestructura viaria autonómica, na que crearemos tamén esos terceiros carrís, esos carrís adicionais que acurten a distancia e incrementen esos tramos de adiantamento de seguridade viaria, ampliación de plataformas, rectificación de curvas, mellora de intersección, en definitiva, unha actuación íntegra que someteremos á exposición pública a finais deste ano 25 ou principios do vindeiro ano 26. Tamén outra mellora que atañe á infraestructura OU 540, neste caso máis puntual, pero tamén moi importante, a seu paso polo Concello da Merca, pois mellorará a accesibilidade non só a este núcleo de población da Manchica no Concello da Merca, senón tamén o seu entroque coa nosa autovía Celanova-Ourense. Estamos a falar dunha actuación de 800.000 euros cun novo acceso a Manchica, mellora das intersección e ordenación desos accesos que comentaba a autovía de Celanova-Ourense. Unha actuación tamén moi importante, desta vez xa na capital da provincia, en Ourense, é a creación de novos quilómetros de infraestructuras autonómicas. Unha nova estrada, unha nova ronda leste, unha actuación moi ambiciosa de 8,8 millóns de euros, coa que complementaremos esa circunvalación por o sur e por o leste, e moi importante, eliminaremos tráfico que a día de hoxe discurre pola cidade ourensá, mellorando así a calidade de vida da nosa cidadanía. Mañá mismo publicarase no Diario Oficial de Galicia esa aprobación definitiva dese proxecto de trazado desa nova estrada de 1,5 km que conectará ben posta en Ourense co enlace da Nacional 525 en San Cibrao das Viñas. Retiraremos así o tráfico do centro, desconxestionaremos e, moi importante tamén, reduciremos o tempo da viaxe. Agora mesmo acceder de Memposta a 52 son 7-8 minutos e pasaremos a que sexa 1 minuto. E, por último, pero non menos importante, no eixo da nosa mobilidade sostible, ao amparo dese plan de sendas que temos para as nosas infraestructuras autonómicas, aprobamos un investimento de 1,5 millóns de euros para unha nova senda pionil en Ourense, na parroquia, na zona de Reza, preto de 3 kilómetros de itinerario que licitaremos xa a súa execución o vindeiro mes de novembro. Polo tanto, o compromiso coa vertebración desta provincia é firme, amosámolo con feitos, temos planificación, temos orzamento, vamos fase a fase. En resumo, estamos a falar da mellora da seguridade viaria da 533 a Rúa Gudiña, máis de 15 millóns de euros, da Estrada Autonómica 540 Celanova Bande, máis de 6 millóns de euros, mellora do acceso a núcleo da Manchica na Merca, 800.000 euros, en Ourense capital, da senda de Reza, 1,5 millóns de euros, e desa nova estrada, desa nova ronda leste, ben posta a 52, Ourense, San Cibrao das Viñas, con preto de 9 millóns de euros. Repito, en total 32 millóns de euros hoxe aprobados en Consello da Xunta para conseguir que as nosas estradas chegan a ser modernas, accesibles, seguras, pero, por suposto, tamén moi importante para conseguir ese dinamismo económico dos nosos concellos do rural, esa necesaria conexión do interior de Galicia con Portugal. Moitas gracias. Unha pregunta para a conselleira. As preguntas. Hola, bos días. Eu quería facerlle unha pregunta. Hoxe o conselleiro Facenda está entregando no Parlamento os orzamentos e con eles a lei de acompañamento. Eu quería saber se pode avanzarnos en esa lei de acompañamento, se recollen algunhas medidas relacionadas cos lumes, ademais estando hoxe o Consello da Xunta aquí en Ourense, que foi a provincia máis afectada no verán. Gracias. Sí. Bueno, dixemos dende o principio que, aparte das
medidas económicas que nos parecían fundamentais de axuda aos damnificados, que tiñan que ser rápidas, para que foran eficaces, deixalles en conta do seu estado ao principio da rolda de prensa. É certo que tamén que tiñamos que aproveitar as posibilidades que tiñamos, e a lei de acompañamento os orzamentos, sin dúbida, é unha das posibilidades para facer as modificacións que estimamos necesarias, despois, ademais, de ter bastante diálogo, sobre todo cos concellos, con moitos concellos afectados polos lumes durante estes 2 meses, do que podíamos facer para mellorar todo o que ten que ver coa prevención e a limpeza, especialmente nas zonas habitadas. Dixemos tamén que era un momento de poñerse, creo que especialmente serios e especialmente estrictos, para non ter despois que lamentar situacións como as que tivemos que vivir durante a vaga de lumes do mes de agosto. E, polo tanto, a lei de orzamentos inclúe importantes melloras, creo, sobre todo, ademais, son cambios, creo que significativos, respecto ao que estaba establecido a toda agora no que ten que ver coa prevención para loitar contra o lume e que agardo que sexan acompañadas pola vontade de todos os afectados, tanto dos propietarios como dos concellos. As medidas, agora o poderán coñecer unha vez que xa é pública, xa está entregada no Parlamento, os grupos parlamentarios xa terán, supoño que a través disso vostedes terán acceso ás disposicións desta lei, pero verán que hai medidas para axilizar e simplificar a entrada pola parte da Administración nas fincas con especial risco de incendio si, polo que fora, os propietarios se opuseran, nin as limparan, nin deixaran entrar, como ata agora sucedía, para que poderan estar limpias e se poderan limpar subsidiariamente, isto lóxicamente con todas as prevencións legais. Por iso agora facemos esta modificación. É necesario facelo porque, se está en zona de especial risco e ninguén as limpia, son un riesgo moi potencial. Tamén agardamos que os concellos se adiran ao convenio para a limpeza das faixas secundarias, pero tamén establecemos para aqueles que ou ben nos adiran e incumplan as súas obrigas ou estando adheridos tamén as incumpran, a posibilidade de execución subsidiaria por parte da Xunta de Galicia, pero retención, se fora necesario, con cargo aos fondos que a Xunta de Galicia destina a través do Fondo de Cooperación Local a cada concello, retención das cantidades que houbera que gastar en estas execucións subsidiarias. Tamén hai unha disposición para establecer que as comunidades de montes teñen que destinar un mínimo un 10% dos seus ingresos a medidas de prevención e protección contra incendios. Isto respecto ás medidas, eu agardo que, en principio, polo interese de todo, non sexan necesarias, que risa todo o principio de colaboración, pero é certo tamén que hai que establecer este tipo de medidas para aseguralo. E tamén outras de agilización administrativa, sempre dentro do marco do ordenamento xurídico. Por exemplo, queda eliminada a obriga de contar cun permiso de patrimonio cultural para traballos de xestión do monte que se fagan en zonas con protección, sempre que se fagan manualmente ou con desbrozador. Ata agora eran necesarios e en tarefas máis complexas este informe sectorial vaise sustituir por unha declaración responsable, é dicir, traballos manuais xa non fai falta nada e tarefas máis complexas, declaración responsable que, por suposto, despois terá a comprobación da Xunta de Galicia e se incumpre a correspondente sanción. Axilizamos máis trámites que teñen que ver con patrimonio, que en algúns momentos estaban dificultando a execución destes traballos de protección. Por exemplo, para as actuacións en bens con protección estrutural e ambiental, xa non vai facer falla, como ata agora, o permiso previo da Xunta de Galicia, xa poden dar estas autorizacións aos concellos xunto coa licencia que conceden para a propia actuación e tamén, por suposto, descuidar que ten que seguir habendo control. Esta medida que acabo de decir se vai aplicar nas cidades para as actuacións que haxa que facer de protección nos entornos dos camiños de Santiago, cando non afecten o trazado de ruta, a ben na área de protección, pero non de xeito colindante ou afectando a benses que tiña que dar a Xunta de Galicia, poderá ser otorgada polos concellos. Se os concellos son os que fan actuación directamente
nin siquiera eso será necesario. Son medidas que ata agora non estaban en vigor, que facilitan, sin rebaixar a protección e sin cumprir o ordenamento, todas as labores de prevención, de limpeza que vimos este ano, por desgracia, que son especialmente necesarias. Muy bien.